neste momento o alcalde do excelentísimo Concello de Gondomar e os concelleiros don Paco Ferreira e os seus compañeiros de goberno que fan ese saúdo a Bea Fernández, capitana da rondalla, e a don Enrique Freiría, director desta rondalla galiñeiro de Vicios. Tamén a capitana de abandeirados, Fani Solla. E o alcalde don Paco Ferreira, acompañado pola concelleira Rocío Goberna, fan entrega ese agradecemento do Concello de Gondomar á rondalla de Vicios. E a rondalla aí. Gracias.